Atraen os ingredientes, a presentación e mesmo o nome. Pusemos o nombre de sardiña feliz. Consiste nun tartar de tomate, aguacate, ceboleta e amorodos. Isto aliñámoslo con aceite de oliva, con jengibre, con lima. Encima de cada tartar, poñemos 3 montículos con tartar, encima de cada un vai a sardiña fumada. É unha das tapas que este ano pódense degustar no concurso que organiza a Asociación Provincial de Hostaleiros en Lugo. A tapa está moi boa, a mí gustame moito os afumaos, se cociña moi ben en Lugo. As tapas crean ambiente dentro dos locais e na rúa. Nos levamos 3 anos preparando a tapa, levamos aquí 3 anos no Bulló, e a verdad que, hombre, notase un impulso grande na hostalería. De paseo pola Rúa Nova, chegamos a un dos locais que apostou polo polvo. Unha presentación sinxela da que Jorge leva servido máis de 800 tapas. Creo que é algo tradicional, aquí en Lugo creo que facemos moi ben. É simplemente pulpo a cocido, e depois poñémolo á brasa, e nada, un puré de patata e unha línea gallega e nada máis. A xente aquí de Lugo tamén se anima moito a probar a tapa e a compartir, é moi ben, moi ben. Creatividade e innovación, unha boa maridaxe en moitas das propostas dos 40 hostaleiros lucenses. Una codorniz en 2 cocciones, lleva un escabeche texturizado, la pechuga va marcada a la brasa y la patita va también marcada a la brasa y escabechada. Puerro a la brasa y nada más. Participan no concurso dende que abriron o local hai 3 anos no mercado municipal. Se nota la actividad, que viene muchísima gente, cada vez va más. Está riquísima, con cilantro, albahaca, está estupenda, estupenda. La recomiendo a todos. Utilizan todos los productos del mercado, vamos, recién comprados, fresquísimos. Pues así por aquí también nos movemos más, venimos más al mercado y menos súper. Acabo de darlle un 4, a verdade gustoume moito, pero bueno, quizás estaba un pouco subido picante, pero moi ben. Votar de 1 a 5 as tapas nun cupón co selo do establecemento permite entrar no sorteo de viaxes, estancias, ceas e algunha que outra sorpresa. Vimos todos os anos, a min gustame moito, pero bueno, xa é como unha tradición. Ata o día 17 de setembro é doado probar estas exquisiteces e decidir cales son as que levarán os premios da 13ª edición do concurso de tapas de Lugo. Riquísima.